Sete nenos e nenas saharauís pasan o verán en Rianxo. O programa Vacacións en Paz fa posible que a rapazada poida pasar o período estival con familias de acollida. O Concello de Rianxo forma parte un verán máis do programa Vacacións en Paz. Diferentes familias da localidade acollen neste período estival a nenos e nenas chegados do Sahara para pasar este período de altas temperaturas nun lugar máis fresco. Esta mañá os participantes desta iniciativa foron recibidos polo alcalde rianxeiro, Julián Bustelo, no salón de plenos. Hai seis, ou mellor dito, hai sete nenos e nenas que están aquí no noso municipio e xe recibimos aquí a seis deles un programa de acollemento que se leva a cabo grazas a SOGAPS, a Solidariedade Galega co Pobo Saharaui, a través do seu programa Vacacións en Paz, que permite precisamente que nenos e nenas que pasan todo o ano en campamentos de refugiados saharauis que poidan estar estas semanas de verán, estas semanas de máis calor afastado desas altas temperaturas do deserto e además de poder levar a cabo distintas actividades e tamén ter revisións e intervencións médicas en algún dos casos, non? Estarán no municipio nas vindeiras semanas coñecendo o Rianxo e participando nas propostas elaboradas polo Concello para este verán. Campamentos municipais, na piscina municipal e en outro tipo de eventos e ademais teremos a xeito de despedida, como todos os anos, o día 22 de agosto, esa andaina solidaria a favor do pobo saharaui, unha andaina solidaria que pretende acadar dous obxectivos. Por un lado, recaudar fondos para apoiar a labor que leva a cabo durante todo o ano SOGAPS, en particular este programa Vacacións en Paz, mas tamén visibilizar a causa do pobo saharaui, que tamén é a causa do Concello de Rianxo e é a causa de calquera persoa con un mínimo de sensibilidade humanitaria, non? Entón, as inscricións para participar na quinta andaina solidaria están xa abertas. A través de M Sports, unha andaina que ten dous percorridos, en calquera dos dous casos un percorrido moi cómodo para que podamos disfrutar de algunhas das nosas principais paraxes, para que calquera familia, calquera membro da familia poida facela e con un módico precio para participar, que en todo caso, como dixo, é para apoiar a labor desta entidade. Por tanto, animar a todas as persoas a que participen nesta andaina, a vez que agradecer a estas familias de acollida que todos os anos reciben a moitos nenos e nenas aquí en Rianxo pola labor que fan, así como tamén a SOGAPS, por suposto, non?